A conselleira de Políticas Sociales e Xuventude, Fabiola García, visitou en Noia no espazo Xove a exposición itinerante Xuventude Crea, máis dunha década. No acto estivo acompañado polo alcalde Santiago Freire, a edil de Xuventude Laura Salgado e tamén a directora xeral de Xuventude, Cristina Pichel. Durante a visita á mostra, a conselleira destacou a importancia desta exposición, que pretende dar a coñecer os proxectos da mocidade galega para que sirvan tamén de referente a vindeiras xeracións. Hoxe visitamos unha mostra deses 4.000 mozos e mozas que levan participando nos programas de Xuventude Crea. Hoxe esta parada está aquí en Noia. Queremos animar a toda a xente desta vila que acuda a visitar cale ese talento que teñe a nosa mocidade. E hai artistas que foron premiados nun primeiro premio, segundo, terceiro, un premio compartido, e a día de hoxe son artistas que representan o noso tecido galego. Están en Arco, están expoñendo en exposicións internacionais polo mundo adiante. Aquí hai unha pequena selección das moitas obras que están na colección do Xuventude Crea. É unha exposición moi humilde que fala da nosa historia e de como temos moitísima calidade no noso territorio e creo que temos que seguir apoiándola. A titular de Xuventude tamén anunciou que a Xunta no vindeiro mes de xuño porá en marcha unha nova convocatoria do programa Xuventude Crea, con 14 categorías distintas nas que participar: cociña, artes plásticas, música, novela curta ou deseño de xoias, entre outras. No vindeiro mes vamos sacar adiante unha nova convocatoria para que todos os mozos de Galicia poidan demostrar cal é ese talento, esa creatividade que teñen. Poden presentarse a unha das 14 categorías que nestes momentos están funcionando e premiándose nestes premios de Xuventude Crea para que continúen traballando, pero sobre todo amosándolle ao resto dos galegos e das galegas o talento que teñen. A exposición poderá visitarse no espazo Xove de Noia ata o vindeiro mes de xuño. Ao longo do último ano, a mostra xa percorreu 8 localidades de toda a comunidade.